A chegada destas datas, coa campaña de Nadal, representaba para moitos mariscadores unha fonte maior de ingresos, pero lonxe desa realidade, nos últimos anos, coa merma da produción e a escaseza de marisco nos areais, a situación xa non é o que era. Sí, a nivel marisqueo son moi escasas e aparte que a campaña de Nadal para as cofradías eu penso que xa non é campaña de Nadal. A nosa campaña de Nadal, polo menos falo a nivel da nosa cofradía, é case a partir de abril e verán. Segundo o patrón maior rianxeiro, non é normal que a estas alturas do ano apenas se notara a suba do prezo do marisco en lonxa, un problema que Iglesias achaca a entrada de marisco de fora. Estamos vendo que está entrando moito marisco de outros países, estamos vendo que os precios nosos caen. Ahora, estes días a verdad que sube un pouquiño, pero que non é normal é que a semana pasada os precios foron os que foran, de 10 euros, 11 euros. Eu penso que antiguamente, fai 10 anos xa tiñan estes precios, que non subira este ano, conleva que sabemos que está entrando marisco de outros países, iso repercute no precio do daqui. Nós xa o temos asumido, entendemos a algunhas depuradoras que se traballe, o que non entendemos é que a Consellería non vele polo etiquetado en ese sentido, un pouco. Entendemos que se o marisco ven de fora, que o etiquetado ten que ser correspondiente a que é marisco de fora, que non é marisco gallego. O furtivismo e o mal estado dos bancos, a consecuencia tamén da contaminación, son outros factores importantes que afectan ao marisqueo. Sí, a ver, o tema dos bancos, en principio, os furtivos é un dos puntos tamén que temos, porque nos quitando toda a cría que temos, pero non só os furtivos, temos o tema de ouxas, temos o tema do cambio climático e, sobre todo, penso eu que o máis importante é o tema dos vertidos. Está claro que o tema da renovación das aguas da ría ora variou, aumentou os días que a agua está depositada dentro da ría e canto máis contaminación haya, a contaminación máis está dentro da ría. Eu penso que é un dos puntos principales. Aí deberíamos empezar a controlar Aguas de Galicia o tema dos vertidos, como Dios manda, e intentar evitar que haya menos vertidos á ría.